Buenas tardes, bienvenidos otro lunes más a la Ateneo en esta tarde primaveral que estamos teniendo en Santiago, que tiene más mérito. Nos reunimos aquí para hablar de astronomía, para hablar de cuerpos celestes. Desde siempre el hombre ha estado preocupado porque eran esos objetos que había en el cielo, de parte no estaban quietos, se movían en sistemas dinámicos. La astronomía siempre ha estado, desde la historia de la humanidad, como una ciencia fundamental para el hombre que quería saber qué era eso, dónde estaba y el lugar que ocupaba. Ya desde la antigua Grecia y en otras culturas se ha preocupado por la astronomía y nombres como desde Aristóteles, Tales, se preocuparon por esto. La visión inicial o la idea inicial intuitiva es que eran los cuerpos los que se movían alrededor de la Tierra, que se llamó teoría geocéntrica. Pero ya hubo grandes avances por la mera observación del cielo universo, ya se hicieron grandes avances. Hay que recordar que en el siglo III a.C. Eratóstenes ya midió el radio de la Tierra a través de la observación de las ondas que daban, de los ángulos que daban los rayos solares en dos ciudades distintas, Sirene y Alejandría, y lo hizo con una admirable precisión. Todo esto siguió avanzando, esa idea geocéntrica siguió avanzando en la Edad Media, hasta que llegó la gran revolución en el Renacimiento. Copérnico, Galileo y Kepler, con la aparición también del telescopio, cambió y ya vamos a hacer geocéntrica, que era el Sol el que se movía alrededor de la Tierra. Después ya, esto fue la gran revolución de estos históricos astrónomos del Renacimiento. Después ya vino otra gran aportación, la de Newton con su teoría general de la relatividad universal, la mecánica celeste, que dio, digamos, el paradigma científico que perduró prácticamente, pero me lo puede corregir aquí nuestro invitado, hasta finales del 19, principios del 20, cuando apareció la relatividad. Esto cambió la concepción del universo y la idea que teníamos del universo, la relación de espacio, tiempo, aparecieron nuevos términos, agujeros negros, quasars, radiaciones de fondo. La astronomía es otra cosa ahora muy distinta. Pues esto es lo que vamos a hablar hoy. Y hay otro hecho que hace muy oportuna esta conferencia. Me lo comentaba el otro día nuestro invitado. En 1943 se creó el Observatorio Astronómico de Santiago, creado por don Ramón María Ayer. O sea que estamos en los 75 años del Observatorio de Santiago. Esto es una forma de hacer honor a esa efemérides, y aquí estamos. Es el observatorio creado por don Ramón María Ayer, después lo llevó don Enrique Vidal Abascal, hasta que en el 83 se hizo cargo de nuestro invitado Franco Cobo. Nuestro invitado de hoy, Franco Cobo, es licenciado por la Universidad de Santiago en 1973, después estuvo en Zaragoza, donde después en 73, donde se doctoró en Zaragoza, ¿no? Después estuvo en Barcelona como profesor adjunto, hasta que en el año 83 regresó a Santiago, se hizo cargo de la asignatura de astronomía y se hizo cargo también de la dirección del Observatorio Astronómico, que en ese año estaba en un completo abandono. Son palabras textuales. Ese observatorio estaba en un estado lamentable y gracias a su trabajo continuo de estos años, ese observatorio pues fue recuperando categoría, prestigio y bajo su dirección y su vida. En 1983 organiza en Santiago la Cuarta Asamblea Nacional de Astronomía y Astrofísica, y lo que comentaba antes, director del Observatorio de Santiago, que lleva el nombre de Ramón María Ayer, ha dirigido numerosas tesis doctorales, más de proyectos de investigación, forma parte de la comisión del Instituto Astronómico Mundial, Unión Astronómica Internacional, desde 1985. Ocupa el cargo de vicepresidente de la misma desde 2006, siendo desde 1993 director de la circular de información de la comisión, miembro fundador de la Sociedad Española de Astronomía.
astrónomo especialista en estrellas dobles. En el 2006 fue elegido vicepresidente de la Comisión de Estrellas Dobles y Múltiples de la Unión Astronómica Internacional, comisión que formaba parte desde 1985, director de la Astronomía de Santiago como una guía. Quería señalar otros aspectos de este invitado, Ángel do Cobo, su trabajo de divulgación de la astronomía en colaboración con instituciones, con institutos, centros de escolaridad. Yo tengo una experiencia personal que quiero contar aquí. Yo el año pasado, el curso pasado, contacté con él para los alumnos que yo les di clase en el proyecto Hombre, y él desde el primer momento colaboró e hizo una visita, hicimos una visita inolvidable para aquellos alumnos y doble para mí. Incluso unos llegaron a hacer observaciones con el telescopio, o sea que fue algo realmente increíble. Hay otros aspectos también que todos conocemos de Cobo. El baloncesto santiagués le debe mucho a Cobo, no existiría hoy en día el equipo gracias a eso. Bueno, pues bienvenido a la Atenea. Muchas gracias a todos por la presencia. Debo decir antes que nada que si non estivo no Ateneo outras veces en outras conferencias é porque esta hora pois non é moi doada para un astrónomo. Tamén sou consciente de que as conferencias non se poden poner esta hora de noite. E por esa razón pois non tive moitas ocasións de achegarme por aquí. Bueno, hoy casi diría que a conferencia que vou dar casi a deu o señor Porteiro, porque xa nos estuvo explicando por onde va a astronomía, por onde veu e por onde pasou, non? Pero, bueno, en todo caso, esta charla vou tentar en 45 minutos máis ou menos resumir un curso de astronomía de 6 meses. A ver se conseguimos. Esta primeira diapositiva que teñen aquí á vista corresponde a algo que para todos nós é familiar e fascinante a vez, non? O sea, non hai, eu penso que non hai outro espectáculo tan maravilloso como poder observar o ceo nocturno unha noite sen lúa, non? A lúa está bastante. Desafortunadamente, espectáculos como este que temos aquí na diapositiva, pois estáse a perder, porque desgraciadamente a contaminación lumínica vai crecendo cada vez máis. Bueno, xa nas cidades prácticamente imposible ver moitas cousas, pero bueno, ainda temos algunos recursos en Galicia, sobre todo, donde podemos contemplar efectivamente a Vía Láctea en todo o seu esplendor. Afortunadamente, cando nos vamos unha noite a observar, pues non vamos a ter sorpresas, porque hoxe en día prácticamente casi se coñece todo, ¿no? Digo casi, pero póñase no lugar dos antepasados nosos, na época prehistórica, donde a xente estaba, pues, tranquilamente, daquela como non había televisión e había outras cousas, pues a xente se dedicaba a contemplar a cea, claro. E de repente, pues, aparecía un bólido. O sea, a entrada de un meteoroide na atmósfera, pasa rápidamente, en uns segundos, e aquela xente debía quedarse anonadada e dice, bueno, aquí, que pasou aquí? Que desgracia nos va a acontecer? Xa non digo cando sofría unha eclipse total. Aquilo era xa, vamos, prácticamente a morte que viña encima de un. En definitiva, que bueno, pues que con o paso do tempo, e afortunadamente grazas á ciencia, pois aos poucos, pois as cousas se foron explicando, ¿verdad? Ata o día de hoxe. Como ben decía Porteiro antes, efectivamente, os antigos consideraban que a Terra era o centro do universo, e era algo natural. O sea, cada día víase sair a lúa, o sol, as estrelas de noite, por a zona do leste, e poñíanse todos os días por a zona do leste, non? Entón, daba a sensación de que o universo era isto, e todo o que estaba por aí arriba eran unos puntitos de luz que estaban por aí, moi bonitos, etc. Desafortunadamente, esta sensación a ten todavía moita xente. O sea, que moita xente ainda non se dá conta de que lugar estamos ocupando no universo. Pois, efectivamente,
a Terra non é nada máis, como ben se sabe, que un frágil planeta que forma parte do sistema solar. Cando vemos aí esa foto sacada de la Luna, pues vemos realmente a fragilidade do noso planeta e todo o que debemos de facer para conservarla de xeito sustentable. Bueno, esta diapositiva é meramente informativa, para ter unha idea de datas, verdad? De cando comenzou o universo, cando se foi o universo, coa explosión do Big Bang, fai 13.900 millóns de anos, e a partir de aí, pois, a formación das primeiras galaxias, a formación do Sol, fai 5.000 millóns de anos, pouco máis tarde a formación da Terra, a aparición da vida na Terra, e a aparición finalmente dos humanos, non? Que é relativamente fai pouco, non? O que temos que ter en conta desde o comezo é que o universo no que nos estamos é un universo xerarquizado. De verdad que, efectivamente, a Terra, como decía antes, forma parte dun sistema solar, o Sol e a estrela, que fai que, en torno a ela, e debido á orientación, pois os distintos planetas estean a describir as órbitas. Ben sabemos que a día de hoxe, pois hai, como comentaré despois, son 8 os planetas que están se mover en torno ao Sol, pero aparte, ademais diso, pois hai outros moitos máis corpos que están formando parte tamén do sistema solar. Aquí temos nesta outra diapositiva o que é o entorno do Sol, é dicir, as estrelas que están máis preto de nós. Verá que nese esquema, cada radio dese esquema son, logo falarei de unidade, son 10 anos luz, logo se defino exactamente que é eso, e aí vese xa como, efectivamente, o Sol no centro que está posto, bueno, pues que hai estrelas de distintas cores, como logo comentaremos, non? A estrela máis cercana ao Sol está, como comentarei, demasiado lexos de nós. Para que se vai unha idea xa de entrada, se facemos un modelo en que a Terra está a 1 metro do Sol, a seguinte estrela, que é o sistema próximo a Centauri, atoparíase a 300 km. Iso nos fai xa unha idea da escala, non? 1 metro, 300 km. Bueno, decía que efectivamente estamos nun universo xerarquizado, é dicir, que a Terra forma parte do sistema solar, o Sol é unha estrela máis da nosa galaxia, que chamamos Vía Láctea, é unha galaxia, bueno, isto evidentemente máis de creación, porque evidentemente ninguén saliu fora para facer unha foto da Vía Láctea. Entón, estudiando as demais galaxias, sabemos que a nosa, vista desde a parte de arriba, pois é máis ou menos como está posto aí nesa creación. E aí está, en esa flechiña, el punto onde se atopa o Sol, e por lo tanto o sistema planetario, e por lo tanto nos estamos aí, nese puntito aí. Pero igual que estamos aí, igual que estamos aquí, pois poderemos estar aí. O podemos estar aquí, o podemos. Verá que o Sol, efectivamente, está nun brazo desa galaxia, da Vía Láctea, e concretamente no brazo de Orión. Pero a cosa non queda aquí. Resulta que a Vía Láctea é simplemente unha máis neste caso, das 40 e pico galaxias que forman o chamado grupo local, é dicir, unha especie de familia, a cual está pertencendo a Vía Láctea, que estaría aquí, non sei, a Vía Láctea, hai outras galaxias que están por aquí. Aquí tenemos outra interesante, que é a galaxia Andrómeda, que nos falarei logo, un pouco máis grande que a nosa, pero, se seguimos avanzando, resulta que ese grupo local de galaxias, a súa vez, forma parte de un supercúmulo de galaxias, neste caso é un supercúmulo de Virgo. E así sucesivamente, ¿no? De verdad que
É importante que fique claro de que, efectivamente, o universo está completamente xerarquizado. Falando de novo da galaxia Andrómeda, que xa vimos antes, no grupo colocado, pero esta é unha galaxia un pouco máis grande que a nosa, que a Vía Láctea, e que atópase a esta distancia. Vamos a manejar unha unidade de distancia. Evidentemente, na astronomía non ten sentido falar de kilómetros, ni de radios terrestres, ni tan siquiera de unidades astronómicas, que a distancia média da Terra ao Sol, sino que temos que utilizar, pois, cando falamos de astronomía estelar e galáctica, pois temos que utilizar outras unidades de distancia, evidentemente, non? Entón, esta é unha unidade, para entendernos, o ano luz, que sería a distancia que recorre a luz a unha velocidade de 300.000 km por segundo en un ano. Ver que esta é a unidade que se adopta a manexar, pero que os astrónomos manexamos preferentemente a outra partida, esta, que é o parsec, que está tamén falando. Pero o caso é que esta galaxia, Andrómeda, que foi parecida a nosa, atópase a 2.600.000 anos luz. É unha barbaridade. Unha barbaridade. Pero non solamente les digo esta distancia para asustar, sino para reflexionar. É dicir, cando nos vemos de noite, vense a simple vista, porque esta galaxia é o único obxecto fora da Vía Láctea que se pode ver a simple vista. Cando salimos de noite a ver as estrelas, todo o que vemos forma parte da Vía Láctea, menos a galaxia da Andrómeda. Non é que sabe uno a mirar as estrelas e de repente aparece a galaxia, non. Hay que saber efectivamente onde está, hay que localizarla, tirar con prismáticos, por suposto un sitio con ceo completamente escuro, e logo se ve efectivamente unha nebulosidade, ese sería Andrómeda. Pero resulta que cando vemos Andrómeda, se a simple vista, por telescopio mellor, pues resulta que non a estamos vendo como é ahora. Como estamos vendo? Como era fai 2.600.000 anos. Como era fai 2.600.000 anos. E inversamente, poñámonos no lugar de Andrómeda. Imaginaos que estamos en Andrómeda de nós e vemos a Vía Láctea, a nosa galaxia, non? Parecida a esa, más ou menos. Se vería desde Andrómeda un pouco máis pequena, pero parecida. Pois estaríamos o mesmo. Un hipotético observador que estuviera nun planeta da galaxia de Andrómeda, mirando a Vía Láctea, vería, pois non vería a Vía Láctea nosa de agora mesmo. Estaría vendo a Vía Láctea de fai 2.600.000 anos. Pero que isto xa nos sirve un pouco para reflexionar e darnos conta que os posibles contactos entre civilizacións simultáneas, digamos, pois é prácticamente imposible. O sea, é imposible. É imposible. Bueno, vamos a seguir utilizando entonces esta unidade de distancia, o ano luz, que como ese ano luz, bueno, podemos falar tamén de estacións de ano luz, como neste caso o Sol, que se atopa a 8 minutos luz de nós. É dicir, que a luz do Sol tarda en chegar á Terra 8 minutos. Bueno, como decía antes, a estrela máis cercana ao Sol é unha estrela que forma parte dun sistema triple de Alfa Centauri e que chamamos precisamente próxima por estar máis preto de nós. Pero ainda así está a 4,2 anos. Bueno, aquí temos outra vez a nosa galaxia, a Vía Láctea, en este caso, como se veríamos de arriba, unha galaxia espiral, chamada Rana. Aquí está, como se veríamos de Cánodo, ¿no? Entón, bueno, pues aquí ten máis dimensións, ten un diámetro aproximado de unos 120.000 anos luz, e a posición do Sol está máis ou menos na mitade,
centro da galaxia e isto é, ¿no? Como decía antes, está lo chamado, un dos brazos, neste caso, o brazo de Orión. Ben, que podían facer na antigüedade os astrónomos? Sin poucos medios, claro, sin ningún. Bueno, sin ningún non. Tienen a súa mente, en outros casos, é privilexiada. Pois, dedicándose, por exemplo, a interpretar o ceo, vendo nel, pois, figuras, de animais, etc., que den lugar, pois, a que ahora consideramos como constelación, agrupacións, que son agrupacións aparentes. Non é que as estrelas de unha constelación, en este caso Orión ou Touro, pois estean asociadas as estrelas, non? Son asociacións meramente aparentes. Entón, bueno, isto foi unha cosa que se ven de civilizacións moi antigas, as constelacións. Se temos outras que conocemos, non sei se ve isto. Bueno, aquí estaría a Casiopea, aquí estaría positiva, aquí estaríamos Simelgos, Casco e Polos, con as cuales falaré logo de Casco, e aquí arriba tamén está a Osa Mayor. A Osa Mayor e a Osa Menor. Bueno, pois, xa Ptolomeo, a súa principal obra, o Almagesto, pois xa falaba de demostracións e clasificaba o arenteiro. Hoxe en día, oficialmente, pola Unión Astronómica Internacional, son 80 euros. As constelacións, incluídos ambos dos hemisferios, o hemisferio norte e o hemisferio sur da esfera celeste. Como decía antes, as estrelas dunha constelación son asociacións meramente aparentes. Non existe unha relación física entre as estrelas. Aquí temos, por exemplo, a ben coñecida constelación de Orión, que realmente a aquel instante se atopan as distintas estrelas da mesma. Por exemplo, a xigante de Betelgeuse, que é a de color vermello, pues, está a 600 anos luz, e, sin embargo, pues, outra xigante, neste caso a xigante blanca, de Rigel, atópase a 900 anos luz, etc. Non existe ninguna relación física, simplemente é unha cuestión de apariencia. Aquí temos a Hiparco, que foi un dos principales salvadores de todos os tempos. A Hiparco debemos a clasificación das estrelas polo brillo aparente. Que fixo Hiparco? Pois deuse conta de que había estrelas de distinto brillo no ceo. As máis brillantes asinoulle magnitude 1. As que consideraba a mitad de brillantes que esas, magnitude 2. As que consideraba a mitad de brillantes que as de magnitude 2, magnitude 3. E así sucesivamente hasta que se acabaron magnitudes, claro. E se acabaron na sexta. De manera que a clasificación de Hiparco de magnitudes vai de la magnitude 1 ata a magnitude 6. De acordo? Por esta clasificación, como veremos logo, hoxe en día xa non é unha clasificación discreta, como neste caso, ni o 5,6, sino que vai ser unha clasificación continua, de manera que pode haber hoxe en día magnitudes 2,3 ou 4,7, pero tamén é unha escala que se abriu por os dous extremos. De manera que tamén hai agora estrelas de magnitude 0,4, 0,5, incluso negativas. E por outro lado, pues efectivamente, unha vez que os sabemos o ceo, os prismáticos, telescopios, etc., pues vamos a ver estrelas de magnitude 8, 12, 14, etc. Esta clasificación, esta forma de medir o brillo aparente, mediante magnitudes, estendeuse tamén aos planetas. De manera que os planetas son máis especiales e será que as estrelas, por menos un deles, entón, por exemplo, o planeta Venus queda asociado a unha magnitude de menos 4. E mesmo un pouco dirá, que vamos agora por algo de Cosmo. Bueno, aparte disso, Hiparco e outros astrónomos contemporáneos a él fácilmente se dan conta de que as estrelas, aparte de ter diferentes brillos, tamén tiñen diferentes cores. Ainda que a simple vista dá a impresión de que todas as estrelas son amarelas, alguna vermella, etc., pero non se aprecia unha diferente color importante. Eso volvemos cuando miramos un telescopio, vemos que efectivamente as estrelas teñen distintas cores. Os sistemas solares. Bueno, pues, tal como
presentación dixo o porteiro, efectivamente, ocurriu unha evolución no seu coñecemento e a súa explicación, como se movían os distintos planetas en principio en torno á Terra. Entón, teníamos o sistema xeocéntrico apadrinado por Aristóteles e tamén por Ptolomeo, pero o sistema normal, pues, efectivamente, movíanse os planetas en unhas órbitas circulares que logo, como non verificaban bien as posicións previstas, hubo que inventar aquí os círculos que a su vez se movían en torno a esas órbitas, chamadas referentes, de verdad que era un verdadero lío. Un verdadero lío. Entón, afortunadamente, no século XVI, Nicolás Copérnico estableceu o sistema heliocéntrico, que era unha aproximación á realidade muchísimo maior. Hai que decir, sin embargo, que Aristarco de Samos, na antigüedade, xa fora o primeiro en sugerir que a Terra non estaba no centro do universo, sino que era o Sol. O que pasa que non lle fixeron moito caso. Tamén é importante mencionar aquí a Giordano Bruno, unha persoa moi inteligente, que se ha sugerido, naquele tempo, na cultura do século XVI, se ha sugerido que as estrelas eran outros soles, e que, por lo tanto, eran susceptibles de ter sistemas planetarios ao seu alrededor. Desgraciadamente, o quemaron por eso e non se colaron máis. Bueno, aquí está o sistema de Copérnico, o sistema heliocéntrico, no cal mantiña de novo as órbitas circulares, pero xa o Sol no centro. E logo hai tamén un sistema híbrido entre o heliocéntrico e o isocéntrico, o de Tycho Brahe, no cal suponía que a Terra volvía a estar no centro do universo, pero que os planetas movíanse en torno ao Sol e a súa vez movíanse en torno á Terra. Outro lugar. Falaba antes porteiro desa época de ouro, de comezo do século XVII, onde tiveron lugar sucesos realmente importantes, fundamentales, que para o vivir da astronomía, como ciencia. Ata entonces, a astronomía e a astroloxía era prácticamente o mesmo. A partir de aquí, a astronomía converteu realmente en ciencia. Bueno, pues estamos a falar de persoeiros como Tycho Brahe, astrónomo real da corte danesa, que sin telescopio chegou a facer observacións astronómicas de unha grandísima precisión, especialmente do planeta Marte. Temos a Kepler, o seu discípulo, que foi quen, en 1909 e 1919, establecer as tres leis que rixen o movimento dos planetas, as famosas leis de Kepler. Galileo Galilei non foi el que inventou o telescopio, pero sí foi quen aplicou rapidamente a astronomía. De manera que no ano 1609 conseguiu, con un modesto anteollo, ver que a Vía Láctea, como se pensaba antes que era unha nebulosa no ceo, pues realmente era unha composición de muchísimas estrelas. Tamén dirixiu o anteollo cara á Lúa, e veo os cráteres da Lúa, etc. Pero o máis interesante, sin dúbida, foi en xaneiro do ano 1610, cando descubre Xúpiter tres puntiños a súa redor que movíanse de noite en noite rapidamente. Logo apareceu un cuarto que estaba por atrás, e realmente foron tantos. Esos son os 4 satélites galileanos, que se chaman en honor a Galileo, Io, Europa, Ganímedes e Calisto. Este foi un descubrimento fundamental, porque por vez primeira atopábase outro ponto en torno ao cal movíanse, a súa vez, outros astros. Que falar de Isaac Newton? Estableceu a lei de gravitación que explicaba el porqué os planetas verificaban as de Kepler. E tamén hai que falar de Edmund Halley. Edmund Halley débense moitas cousas. Quizá a máis importante delas era sacarle a Newton un caixón a lei de gravitación e publicar. Probablemente foi o máis importante. Pero tamén fixo cousas relevantes porque Halley, entre outras moitas cousas, descubriu os chamados movimentos propios das estrelas. Que antes se pensaba
que as estrelas estaban fixas, de agarrar o firmamento, estaban fixas, pero ele descubriu que algunhas delas moveranse con respecto á posición que se habían asignado na antigüedade. Iso é moi importante. Por qué? Porque iso demostraba que se unhas estrelas se movían e outras non, probablemente iso fora porque as estrelas estaban a distintas distancias de nós. Entón, se iso era así, pues, imos tentar medir as distancias, polo menos as que estén máis preto de nós. Iso foi tamén un desafío importante a partir deste época. Tentar medir as distancias as estrelas. Bueno, a día de hoxe sabemos que o sistema solar fundamentalmente está composto por esos planetas que vemos aí, os 8 planetas. Plutón pasou a outra categoría no ano 2009, quando se creou a categoría de planetas ananos, xunto con Ceres, Omega, Makemake e Eris. Baixouse de categoría, descendeu a segunda división, pensando de que iban a aparecer moitos máis parecidos, non? Entón, votouse na Asamblea da Unión Astronomía Internacional en Praga en 2009, había dos alternativas. Efectivamente, ganó esta de crear los planetas enanos. Desde entonces non aparecieron máis. Pero bueno, igual apareceu máis. Aparte disso, temos, evidentemente, os satélites, bueno, está aí por arriba, Xúpiter ten 69, o sea, a partir dos cálculos, ademais dos cálculos que descubriu Galileo, hai os outros 65 máis, os únicos que non teñen satélites son Mercurio e Venus. Pero os planetas enanos tamén teñen, algúns deles tamén teñen os seus propios satélites. E o sistema solar, aparte de todo iso que temos, os chamados os planetas menores, os asteroides, por exemplo, que están catalogados preto de 800.000. E logo temos os cometas, e logo hai tamén máis cousas, os meteoroides, que son poucos pequenos, pero que son moi interesantes para nós, porque os meteoroides, sendo poucos pequenos, por exemplo, o tamaño de así, como estou vendo agora, estes, cando penetran na atmósfera, producen os chamados bólicos, unhas luces que pasan por probablemente algún de ustedes veo algo agora, son como meteoros fugaces, pero digamos que moi máis luminosos. Bueno, todo eso é o sistema solar a día de hoxe. Bueno, como estamos a falar das estrelas, pois hai que facer esta pregunta, non? Que é realmente unha estrela? Pois unha estrela, sinceramente, pois é un globo de gas, fundamentalmente de hidróxeno e de helio, que ten un núcleo onde ten lugar as reacciones de fusión nuclear. Para iso ten que ter unha temperatura suficientemente elevada. Neste caso, no caso dos soles, aproximadamente os 14 millóns de grados no seu núcleo. E ese calor que se produce en esas reacciones nucleares, que va convertindo o hidróxeno en helio, produce unha cantidad de enerxía brutal. Gracias a eso, pues, as estrelas brillan. É curioso decir que esa enerxía que produce o núcleo tarda moitísimo tempo en chegar á superficie dele. Moitísimo tempo. A que chamamos a fotosfera. A fotosfera, digamos que é a parte do Sol que nos vemos desde fora. A parte lentamente con as capas externas, a coroa, etc. Pero a fotosfera é algo importante para nós. Evidentemente, non todas as estrelas son iguais, porque o que condiciona a vida dunha estrela é a masa inicial. A masa inicial que teño é o que vai condicionar o seu camiño evolutivo. Bueno, pois as estrelas fundamentalmente se orixinan mediante nubes moleculares que existen en el espacio. Moitas delas son, a súa vez, produto da morte de outras estrelas, fundamentalmente supernovas. Entón, estas nubes moleculares van colapsando por a propia gravitación e chegan finalmente a producir o que se chama unha protoestrela. Ao mesmo tempo que vai colapsando, pues vai entrando rápidamente en evolución e entón se produce un escenario como este que estamos vendo aquí. Temos unha
un embrión de estrela rodeada de un disco, ¿verdad?, que formará luego los planetas. Y finalmente, o estadio final sería este, ¿no?, a estrela o seu cortexo planetario. Pero isto que explica a orixe do Sol, pues tamén explica o que está a pasar en moitísimas estrelas. Antes decía, bueno, estábamos por aí onde posible, non o tenei, que se estima que só na nosa galaxia, de Vía Láctea, pode haber 200.000 millóns de estrelas. 200.000 millóns de estrelas. Se estima que dentro do universo o número de galaxias sea dese mesmo orden. 200.000 millóns de galaxias. Se facemos a multiplicación, encontramos un número fantástico que supera el trillón de estrellas. Aproximadamente se supón tamén que o número de planetas existentes no universo é desa mesma orden. Máis de un trillón de planetas. Porque cada quen pode pensar si este planeta no que estamos é único para ver a vida ou non. Bueno, esta é unha información fundamental en astronomía. A enerxía que emiten as estrellas producen emiten enerxía en todas as longitudes de onda, producen o que se chama o espectro electromagnético. Vivimos delas, enerxía, rayos cósmicos, rayos gamma, rayos X. Esto sería la parte usualmente de la luz visible. La luz visible, este trocito aquí, que está ampliado de esta manera aquí, aquí. Pero vamos, luego tenemos o infrarrojo, a par, a sombra de radio, etc. Para que esa es toda la energía que emite la estrella, en general es un gas incandescente que emite energía en todas las longitudes de onda. Bueno, pues, ¿por qué las estrellas tienen distintas cores? Porque efectivamente, antes, observamos desde un telescopio, vemos que hay unas supervermellas, otras naranjas, otras amarelas, otras blanquecinas, outras azules, etc. Bueno, pois, a cor é unha propiedade que está en íntima relación coa temperatura. De verdade que as estrelas teñen distintas cores porque as temperaturas, non do núcleo, que o núcleo non temos acceso, pero si a temperatura superficial, a temperatura da fotosfera, pois ten unha variación de temperatura importante. E que pasa? Pois sucede que, dependendo da temperatura, por exemplo, neste caso aquí, vamos a falar de temperatura de fotosfera de 30.000 e 20.000 graus, pois entonces, cando variarse a temperatura, o máximo de intensidade da enerxía que emite é tanto máis cara ás longitudes de onda cortas. Porque esa estrela que ten unha temperatura moi alta, o máximo de intensidade sucede a longitudes de onda, pois, case no ultravioleta. Conforme a temperatura vai baixando, o máximo de intensidade vai se desplazando cara ás longitudes de onda máis longas. De maneira que, pouco a pouco, vemos, neste caso sería esta estrela tipo solar, vemos que o máximo de intensidade, pois, cabe aquí, justamente, en Chile. Para unha estrela de cor naranja xa vai máis falar, para unha vermella, pois, prácticamente a máxima está en infrarrojo. Para que este é un concepto que hai que ter en conta que a cor dunha estrela está íntimamente ligada á súa temperatura superficial. Bueno, pues estamos xa entrando no que é estudios da astrofísica. Estamos a falar do século, casi do século XIX. Como decía antes, pues un gas incandescente que produce enerxía en todas as longitudes de onda. Sin embargo, cando Fraunhofer estudiou o espectro do Sol, analizando a luz que recibe do Sol a través de un instrumento que se chama espectrógrafo, pois o que viu foi eso que se veía aí. Foi unha separación da luz en distintas cores, pero eso podemos
interesante disso era que, además desas cores que aparecían no espectro, aparecían esas rayiñas negras que vemos por aí. En distintas longitudes de onda, precisamente. No a azar, sino en distintas longitudes de onda aparecían esas rayiñas negras. Bueno, pues esas rayiñas negras, como lo está diciendo, é que falta enerxía en determinadas longitudes de onda. En determinadas longitudes de onda falta enerxía. E que pasou con esa enerxía? Se quedou por o camiño, claro. Alguén se quedou con ela. Pues se quedou con ela precisamente as capas externas da estrela. O sea, esta enerxía que está emitindo o núcleo, que vai extendendo lentamente do que antes, a chegar afora, as capas externas da estrela, é absorbida. Pero é absorbida de forma selectiva. De forma selectiva. É dicir, que cada átomo de un elemento químico que se atope nesa roca estelar só pode absorber determinada longitude de onda. A longitude de onda necesaria para excitar os electrons do seu átomo. Entón, iso é moi importante, porque nos está dicindo de entrada que esas rayas negras das rayas no espectro nos están identificando elementos químicos que están na atmósfera da estrela. Cada raya está delatando la presencia de determinados elementos químicos. Pero veremos que esas rayas dan muchísima más información a astronomía. Bueno, aquí tenemos la clasificación actual de espectros. Los espectros estelares es realmente una clasificación de temperaturas, dependiendo de la temperatura superficial de las estrellas. Los espectros que recibimos van cambiando y den lugar a una clasificación espectral que tenemos aquí. Por eso se lo decía O, B, A, F, G, K, L, que se corresponde a su vez a las cores del diámetro. Entonces aquí tenemos una relación espectro por temperatura. Bueno, apenas magnitudes das que falara Hiparco, 1, 2, 3, 4, 5, 6, verdad? Pois decían que sei que as escalas de frío, verdad? Por outros lados, e temos aí, por exemplo, o Sol unha magnitude de menos 26,7. Canto máis negativo o número, indica que tanto máis luz recibimos dele. Por tanto, obviamente, o astro que máis intensidade recibimos dele é o Sol, claro. Logo está a Lua chea, menos 12,6, Venus, menos 4,4, e vamos baixando, chegamos aquí a estrela máis brillante do ceo, que é Sirius, que ten asociado unha magnitude de menos 1,5, e logo está Canopus, etc. E seguimos respetando, na escala actual, o criterio de Hiparco, de que na magnitude sexta está o límite da visión. E seguimos respetando, non é que a escala actual de magnitudes se adapta de tal forma que a magnitude sexta sigue sendo aquela que, facendo Hiparco os cálculos, se llegaban as estrelas. Bueno, hoxe en día, evidentemente, como decía, esta escala abre tamén por abaixo, objetos débiles, ¿verdad? Por exemplo, o telescopio Hubble foi quen de observar estes objetos con magnitude máis crítica. Objetos extremadamente débiles. Por isto, esta escala que estou falando e que falaba Hiparco anteriormente é unha escala de magnitudes aparentes. Es decir, tal como queremos el ceo, percibamos, según a luz que recibimos. Pero claro, a luz que recibimos dunha estrela, ou brillante que sea unha estrela, vai depender de dúas cousas. Da enerxía que emite ela por si mesma, que chamamos luminosidade, a luz que emite en todo o rango espectral con unidade de tempo, esa famosa luminosidade. Esa é unha cousa, pero tamén hai outra cousa importantísima, a distancia que se atope de nós. Porque, por exemplo, a estrela Sirio, decía antes, que é a máis brillante do ceo. Pero realmente Sirio é a que emite máis enerxía? Non. A Sirio vemos moi brillante porque está moi preto de nós. Está moi preto de nós. Pero é que aí entra outro factor importante que é a distancia. Entón, para poder estudiar mellor, ¿verdad?, o brillo das estrelas, o brillo real, o que temos que facer é tentar de enviar todas as estrelas a unha mesma distancia. Si somos que de enviar todas as estrelas a unha mesma distancia, entón, claro, aí sí que as que máis brillan son as que máis enerxía emiten, obviamente. Entón, se define o que se llama magnitude absoluta. A magnitude absoluta
distancia, son 10 parsecs. O parsec é unha unidade de distancia un pouco maior que o antes. Facendo así, o Sol resulta que pasa de ter unha magnitude tan brillante como aquela del 26,8 a unha modesta de máis 4,20. Eso nos está dicindo que o Sol é unha estrela moi vacía. Pero que a queremos moito. Queremos moito, porque se non é por ela, non estamos aquí a falar. Si, en cambio, pues pasa de ter unha magnitude aparente de menos 1,5 a máis 1,5, o sea que baixou un pouco a súa fortaleza, pero non tanto. E sin embargo, hai outras, como por exemplo o caso de Carotus, que era menos 0,67 e que sin embargo a magnitude absoluta é menos 5,5, de manera que Carotus sí que vive así. Bueno, pues esta magnitude absoluta que chamamos, estando suponiendo que están todas as estrelas a unha mesma distancia, é equivalente ao termo que falei antes de luminosidade. Ten unha propiedade intrínseca da propia estrela, a enerxía que emite a estrela por unidade de tempo en todo o rango espectral. Bueno, non quería esquecerme de estas mulleres. Estas mulleres xogaron un papel fundamental na astronomía de cambio de século XIX e XX, no observatorio de Harvard, que as súas preocupacións foron fundamentais para o devenir da astronomía del tempo. Tanto na lo que é a clasificación espectral, na que xa temos falado, por exemplo, tamén o descubrimento das grandes cefeidas. As cefeidas son as estrelas variables, que varía o seu brillo, pero varía de unha forma periódica, e además se sabe, se pudo saber, que o período de variación do brillo da cefeida depende da propia luminosidade dela. E iso é moi importante, porque se somos entonces que de medir esos períodos de variación, sabemos a luminosidade, o sea, a enerxía que emite. Entón, se coñecemos a enerxía que emite e sabemos a que vimos, pues podemos saber a que distancias se toman. Isto é un indicador de distancias moi importante, sobre todo para non solamente para as estrelas de nosa galaxia, sino incluso de outras galaxias. En la constitución del catálogo Henry Draper, uno de los logros más importantes del observatorio de Harvard, que, aunque bueno, fue dirigido por Pickering, pero el trabajo que está detrás debe fundamentalmente a estas 80 computadoras. Yo no quiero falar así. 80 mujeres que estuvieron trabajando con sueldos míseros, y que su contribución a la economía fue nada. Este es un diagrama fundamental en la astronomía, porque se llama diagrama Hubble-Russell. Fue configurado por dos astrónomos, independientemente, un danés, Hubble, y otro americano, Russell. ¿Qué hicieron? Pues cogieron toda la información estelar que había por el Newton y hicieron este diagrama colocando las fisas, las cores, o bien las temperaturas, o tipos espectrales que sabíamos antes de la lectura. De manera que tenemos aquí cores o temperaturas. Y ordenadas, pues, luminosidade. Entón, sorprendentemente, as estrelas non ocupaban posicións aleatorias no plano, sino que se ajustaban pues esos grupillos que vemos aí, sobre todo, a esta liña diagonal que chamamos a secuencia principal. Bueno, pues esta secuencia principal que vemos aí é, digamos, o lugar donde habitan, as estrelas a maior parte do seu vida. O Sol atópase agora aquí, na secuencia principal, e tamén en este diagrama están máis do 90% das estrelas. Aquí están por unha banda as estrelas xigantes blancas, azuis, blancas, aquí están as amarelas, as naranxas, e aquí están as enanas vermellas, que por certo son as máis abundantes de todos. Logo están aquí as enanas blancas, que son un produto da evolución estelar, como la veremos. Entón, isto é un diagrama fundamental porque nos permite relacionar parámetros estelares como, por exemplo, da lei de radiación. Dedúcese que existe esa igualdade que temos aquí arriba, unha relación entre a R, que é a luminosidade, a enerxía que emite a estrela, R, o radio, e T, a temperatura da fotosfera. Entón, a partir desas relaciones, por exemplo, se temos
luminosidade, pois pode ser, como está en a luminosidade, pois imaginen, se trazo unha liña por aquí, esta estrela que está aquí e esta que está aquí, teñen a mesma luminosidade. Pero non teñen evidentemente a mesma temperatura, porque está baixando a temperatura, non? Pois se teñen a mesma luminosidade, igualando esa expresión de arriba para 1 e 2, chegamos a esta relación, e por tanto, sucede que se a temperatura da estrela 1 é moito maior que a da estrela 2, obviamente, o radio este ten que ser moito máis preciso. Porque, precisamente así, se poden determinar as dimensións das estrelas, o radio, a partir da luminosidade e da temperatura da zona. Bueno, vou un pouco máis rápido, porque vemos que estamos esgotando. Esta diapositiva tiña preparado un esquema de condición estelar. Non todas as estrelas se funcionan na súa vida de xeito igual, como comentei antes, a masa inicial é fundamental. Según vai ser a masa inicial, as estrelas van evolucionando. No caso de unha enana vermella, pois esta vai consumindo hidróxeno e finalmente se converte nunha enana marrón, que é un obxecto que non emite emisión. No caso do Sol, estaríamos por aquí. O Sol, pois, conforme vai quemando o seu hidróxeno, o sea, vai transformando hidróxeno medio, cando remate ese combustible de hidróxeno, acabará convertindo-se nunha xigante vermella. Unha xigante vermella que, por tempo, vai ir perdendo as capas externas e vai se transformar o que se chama unha nebulosa planetaria, con unha estrela enana blanca no centro. Estas nebulosas planetarias, como vemos así de diapositiva, son obxectos extremadamente bellos no ceo, pero bueno, decir que as estrelas de maior masa, como estas que están por aquí arriba, estas, o seu final, vai ser ou ben estrelas de neutróns ou mutados ramos. Cuanto máis masa teña, o seu final vai ser, digamos, máis drástico e, ademais, hai que ter en conta unha cousa. As estrelas de maior masa viven menos que as pequenas. Eso es casi algo parecido con el sistema. Vale, ¿verdad? Algo parecido. ¿Qué pasa? Que as estrelas de maior masa perden enerxía moitísimo máis deprisa. Moitísimo máis deprisa. Por tanto, a súa vida é moitísimo máis curta. Estas pequenas, que pasan desapercibidas, estas viven millóns de anos. Millóns de anos. Aquí está unha serie de nebulosas planetarias, a máis fermosa. Esta que está aquí, a nebulosa de Ligas, que é un pequeno anterior, outras telescopios máis grandes. Bueno, hai estrelas de moitos tipos, algunhas delas falei, outras non hai tempo para falar delas. Os púlsares realmente son estrelas de neutróns, que están emitindo enerxía radiación electromagnética por os seus polos magnéticos e a súa vez están rotando muy rápidamente. As estrelas dobles. Bueno, as estrelas dobles son pares de estrelas físicamente asociadas pola súa mutua atracción gravitatoria. E como consecuencia disso, porque escriben órbitas en torno ao centro do máximo do sistema, ou ben, se consideramos unha delas fixa, a outra está escribindo unha liste, como vemos aquí nesta imaxe. O problema deste tipo de estrelas, e por certo, agora falarei do Ramón unha miña, hai que darse conta de que unha estrela está moviéndose en torno a outra nesta órbita relativa, pero nós estamos aquí na Terra, o que estamos observando é a proxección cilíndrica desta órbita relativa sobre este plano particular da nosa habitual, o que chamamos órbita paralela. Entón, isto dificulta as cousas, pero bueno, hoxe en día temos arranxado por aquí. Estrelas dobles das hai varios tipos, microscópicas, cando sabemos que aí ven outra vez a máis espectrais que os antes, as
binarias espectroscópicas, a súa natureza como binarias queda relatada por o feito que as raias espectrais móvense periódicamente a un lado e a outro. Non está fixa, se moven periódicamente a un lado e a outro. Iso debido a que, ao estar en órbita, unhas veces unha componente se nos está acercando e outras se nos está roxando. De verdad que, de acordo con o efecto Doppler, se descubren así estas esferas. Está binaria. Luego tenemos as binarias eclipsantes, que tamén son unha parte moi importante da astronomía. Son aquelas estrelas que, por a súa posición do plano orbital respecto a nós, vai pasando unha periódicamente por diante da outra, producindo eclipses. E esos eclipses poden ser de distintos tipos. Poden ser eclipses parciais, como a parte de arriba, donde esa gráfica que está aí que chamamos a curva de luz. É a luz que recibimos da binaria. Entón, cando se produce un eclipse, cando pasa, digamos, a estrela máis escura por diante da máis brillante, este mínimo é máis importante que este outro cando sucede o contrario. Pode ocurrir que as eclipses sean tamén totales. Neste caso, a forma da curva de luz é deste tipo con fases constantes, como está aquí. Tamén hai outro tipo de binarias eclipsantes nas que, debido a que as componentes están demasiado preto unha de outra, a forma esférica das estrelas verdes. E ao perderse a forma esférica, por efecto de marea, pois entón, efectivamente, aparecen curvas distorsionadas deste tipo, pero todas elas poden ser estudiado, poden estudiar a partir desta información que tengo con curva de luz, se saca moitísima información de este tipo de sistemas. De feito, toda a información que se saca das estrelas dobles pois é resumida aquí, a parte das súas órbitas, das súas orbitais, as masas das estrelas dobles, as masas das estrelas, a única forma que temos de determinarlas directamente é a través das órbitas das estrelas dobles, dependendo de que sean visuais, espectroscópicas ou eclipsantes. Se pode determinar tamén o tamaño, as luminosidades, etc. E logo tamén temos as estrelas múltiples. É dicir, que as estrelas poden estar maioritariamente, as asociacións son de dúas componentes. Chamamos unha estrela doble, podemos ahora. Pero tamén pode haber asociacións de tres componentes. As máis abundosas son deste tipo, en que hai unha binaria e a outra está asociada movedos en torno ao centro de masa de ela. E incluso pode haber sistemas múltiples, o exemplo deste é o sistema de Castor. Castor que falaba antes con a constelación dos gemelos, teníamos dúas estrelas que eran Castor e Pollux. Miramos a simple vista, vemos efectivamente Castor e Pollux, pero se miramos un telescopio pequeno, a Castor, podemos ver perfectamente dúas estrelas brillantes de cor branco e unha máis separada de cor laranxa. Pero, que serían estas, ¿no? Bueno, aquí non se guarda a escala. Non se guarda a escala porque realmente estas dúas blancas teñen que estar máis preto entre sí que esta outra que está máis abaixo. Isto que veríamos un pequeno telescopio, a Castor separada en estas dúas estrelas. E logo está de cor laranxa moito máis abaixo. Pero a su vez sabemos que estudiando dentro do espectro, como decía antes, sabemos que tanto esta componente de Castor P como Castor A son, a súa vez, binarias espectroscópicas. E esta outra, que está máis anunciada, de color laranxa, é binaria eclipsante. De verdade que, en realidad, trátase de un sistema sextuple, independentemente de esos planetas que tamén pode haber por aí. Bueno, pues, voy rematando. Ramón María Aller, fundador do noso observatorio, pues foi o introductor de España dos estudios das estrelas dobles, que realmente no seu observatorio de Lalín, o observatorio primitivo de Lalín, que hoxe en día pois se nos forza para recuperar no verano. De feito, hoxe en día está instalado aí un telescopio de 51 centímetros en unha pousa. Este é o observatorio de Ramón que tiña Lalín e que foi para Santiago de Compostela no ano 15, dos anos que tiña o resto. Bueno, falar de Ramón María Aller sería dar unha outra conferencia máis, o cual ver non está disposto. Precisamente decir que aparte de ser o pioneiro, de ser en España, de facer multitud de solucións de Compostela, pois foi logo catedrático de Economía desta universidade e
e autor de libros que son obras excelentes, ¿no? Como, por exemplo, Algoritmia. Escribiu varios libros de astronomía, como es Astronomía sin previstas, un libro de divulgación, el tema de astronomía, el texto de astronomía, y Algoritmia, que fue el primero que escribiu un libro de matemáticas, que precisamente tamén este ano cumple 100 anos. Algoritmia foi publicado en 1914. Bueno, remato antes de que lo... remato falo un pouco fundamentalmente dos exoplanetas, que é algo actual. Bueno, a formación de planetas en torno a estrelas hoxe en día está admitido como algo natural. Non é que sea algo especial do sistema solar, o Sol que ten os planetas, o Sol que ten os satélites, sino que eso é algo. E era algo que xa se sospeitaba desde hacía moito tempo. O que pasa que non tiñamos medios para probar. Xa o propio Giordano Bruno decía eso. Ora, afortunadamente, non nos queiman moito iso. Bueno, o caso é que xa no ano 92, por o século, pois un astrónomo, Wolfgang, detectou un pulsar variacións na rotación do pulsar, e iso atribuíno á asistencia de corpos pequenos en torno a ese pulsar. E logo se confirmaron, efectivamente, e aí se vieron dous planetas que había en torno a ese pulsar. Pero foron despois, 3 anos despois, estes dos astrónomos, Mayer e Kellogg, que descubriron unha estrela normal, unha estrela normal, en Pegasus, descubriron o primeiro planeta extrasolar. Isto foi no ano 91. Unha creación de ese pulsar, onde se descubriron os primeiros planetas, se pulsar de tipo chorros de corriente electromagnética, ese planeta que sería outro. Isto sería a creación dese planeta que descubrieron Mayer e Kellogg, en Pegasus. Bueno, pues a día de hoxe están descubertos 3.786 planetas fora do sistema solar. Moitos deles, e sobre todo os primeiros, foron planetas gigantes, gaseosos gigantes, lógicamente, claro, primeiro se descubre o máis fácil, ¿no? O descubrir os máis pequenos, os planetas tipo terrestre, pois eso leva máis tempo, claro, pero están aí. Hai distintas técnicas para descubrir estos planetas, pero hai dúas que son as que deron máis xogo, que son dúas técnicas que antes mencionamos no caso das estrelas dobles, como é o estudo das velocidades radiais por efecto Doppler e tamén os tránsitos, cando falamos das áreas eclipsantes que pasaban unha por diante da outra, pois aquí trátase do mesmo, ver cando pasa un planeta por diante da estrela. Pero obviamente isto é máis complicado, necesitan fotómetros de unha sensibilidade extraordinaria. Bueno, afortunadamente tamén houve dúas misións espaciais, a Kepler e Kepler, que bueno, sobre todo Kepler, que descubriu unha boa cantidad de exoplanetas. Esta é unha curva de velocidade radial, onde se ven aquí as perturbacións que produce el exoplaneta na estrela. E aquí temos que decía antes, os tránsitos de exoplanetas por diante das distintas estrelas nas que están a moverse. Nos vemos que, efectivamente, aquí temos un exoplaneta, aquí outro estativo, estas son as curvas de luz de cada sistema, e a partir destos tránsitos das estrelas, por diante destos tránsitos dos planetas por diante das estrelas, obtense muitísima información, Podese saber en distintos sistemas planetarios, podese calcular as masas dos distintos planetas en función das interaccións gravitatorias entre eles. Podese calcular a masa, podese asociar incluso se os planetas teñen atmosfera ou non. Aquí temos con respecto ao sistema solar noso, que temos tipos de exoplanetas, os que se parecen máis aos nosos. E logo hai unha cuestión importante, que é o que se chama a zona habitable. A zona habitable de un sistema planetario.
Bueno, pues se entiende por zona habitable aquela parte en la que se mantén a auga en estado líquido, pode manterse. No caso do sistema solar, que sería esta estrela, pois temos aquí a zona de habitabilidade. Se estamos moi preto da estrela, sería moi quente; se estamos moi longe, sería moi frío. Isto sería a zona de habitabilidade, e aquí a Terra, efectivamente, aí. Estamos de casualidade aí, e estamos de casualidade aquí. Se a estrela ten unha temperatura máis baixa, por exemplo, unha estrela de naranja como esta, pois entón a zona de habitabilidade se aproxima máis a ela, porque como ten unha temperatura máis baixa, se pode estar máis preto. Se é unha enana vermella, pois todavía máis preto é. Bueno, esta é unha reacción de la misión Kepler, como falamos antes, do número de planetas descubiertos. Temos outra misión de funcionamiento, en Gaia, que se estima pues, que va a detectar toda esa barbaridad que ven ahí de esos planetas. Y incluso en los sistemas binarios de estrellas puede haber planetas. Puede haber planetas en los sistemas binarios, en torno a una componente o incluso un planeta moviéndose en torno a dos estrellas. Esto que llamamos los planetas circumbinarios. Bueno, aquí hay un resumo de los ciclos de investigación de esos planetas. No sé si se acuerdan del año pasado, que anunció la NASA el descubrimiento de un sistema de 7 planetas en la estrella Trappist 1, lo que había, pues se calculaba que había de esos 7 al menos 3 en la zona de habitabilidad de la estrella. Bueno, pues esta estrella, la Trappist 1, es una estrella de estas que estaba de color vermelho. Una estrella de estas. Tamén dentro do noso ámbito de traballo estudiamos tamén cuestións teóricas da dinámica e estabilidade destes exoplanetas e sistemas binarios, incluso considerando satélites a súa vez dentro ao redor desos planetas extrasolares. É unha línea de traballo moi interesante. Isto é o que xa vemos antes. Aquí temos o sistema de Trappist. Esto sería el sistema solar, con las órbitas de Marte, la Tierra, Venus, Mercurio, etc. Y todo este sistema de Trappist está situado aquí dentro, en torno a la estrella. Cuando vemos esta estrella enana vermella, todo eso está situado a escala del sistema solar, aquí. O sea, muy preto de esa estrella. Evidentemente, a posible vida que haya en esos planetas de forma habitable puede ser una vida distinta a la rosa, ¿no? Porque a estrela é unha estrela vermella, o sea, non é unha estrela como Sol, por tanto, é unha luz distinta, e por tanto, si hai vida, pues, se supone que esa puede ser un pouco diferente. Pero eso non quere dicir que entre os miles de millóns de planetas que hai no universo, non quere dicir que non haxa planetas exactamente iguais a nós, ou as mesmas condicións. Bueno, este foi un planeta que descubrimos astronómicamente no ano 8. Y como decía antes Porteo, efectivamente estamos en el 75 aniversario del Observatorio Astronómico de María. Tenemos en marcha un proyecto de investigación del Ministerio y tenemos también un proyecto de la Fundación Española de Ciencia y Tecnología para la Divulgación Científica. O ano pasado, con ese proyecto do Cosmos, estivemos en máis de 25 concellos de Galicia, en divulgación. Y este ano nos volveron a conceder. Bueno, y esto sería una recreación de un planeta que está se moviendo en una órbita circumbinaria en torno a una estrella doble. Y los hay. Es decir, que nos estamos afeitos